A Deputación de Ourense, a través do INORDE, e a Xunta, a través da Axencia de Turismo de Galicia, subscribiron esta mañá o convenio polo que reforzan a súa cooperación para realizar actividades de dinamización turística na provincia por un importe de 119.000 euros. Os obxectivos do convenio asinado hoxe baséanse en actividades relacionadas coa promoción, dinamización e fomento do turismo, que inclúe a realización das seguintes liñas de acción: dinamización do turismo deportivo, promoción da Vía da Prata e outros camiños da provincia, promoción do enoturismo, promoción dos mercados de proximidade, deseño de soportes para actividades turísticas e promoción de Ourense como destino de turismo de negocios. Todas elas son accións que teñen como obxectivo favorecer o coñecemento de Galicia como destino turístico de calidade a nivel interno e internacional, reforzando as accións sobre os recursos con maior valor engadido para o sector turístico e que ao mesmo tempo favorezan a sustentabilidade, a desestacionalización e o reforzamento da marca.